Tras coñecer o proxecto que estaba previsto executar nos Xardíns Felipe de Castro, o BNG de Noia xa manifestaba a súa crítica, que non fixo máis que confirmarse ao comprobar o resultado final da actuación. Unha actuación canalizada a través da Asociación de Desenvolvemento Rural Ría de Muros Noia, polo que non pasou polo pleno para recibir o visto bo da corporación. Un proxecto de execución que se canalizou a través da ARD Ría da Estrela e que, polo tanto, non pasou polo pleno, non houbo voto dos concelleiros e das concelleiras ao respecto. O que se fixo en Felipe de Castro é algo que pois o BNG xa viña dicindo que non ia dar un bo resultado, e máis, ia dar un nefasto resultado. Se tivese pasado polo pleno, pois de seguro non tería contado co noso apoio. Finalmente, o goberno municipal non atendeu aos nosos avisos, o goberno municipal tirou para adiante e hipotecou realmente un dos bens patrimoniais máis importantes da localidade. Os nacionalistas apostaban por unha actuación integral nos xardíns, catalogados como ben histórico, posto que eran a única parte da Alameda noiesa que conservaba aínda o seu aspecto orixinal. Estamos falando, pois precisamente, da parte da Alameda de Noia, da gran Alameda de Noia, que tanto temos que preservar, a parte da Alameda de Noia que máis mantiña o que ven sendo a súa estrutura orixinal. En este sentido, bueno, pois estamos vendo que o proxecto era malo e que a execución foi aínda peor. Estamos falando de que se implantou un pavimento que desde logo non é o que merecen uns xardíns históricos como os de Felipe de Castro, e que, bueno, pois tamén hai outra serie de elementos como pode ser as platinas que se colocaron, que teñen pois unha execución bastante mala, que desde logo pois nós o que o cualificamos como dun parche totalmente inadecuado. Pola súa banda, dende o Goberno tamén amosaron a súa disconformidade con certos aspectos relacionados coa execución das obras, polo que non descartan pedir responsabilidades á empresa para a súa corrección.